Aí atendes, ela é Manoli, veciña de Xinzo, está celebrando o seu 50 aniversario e disfrutando do agasallo tan especial que lle fixeron as súas amizades. Un paseo en cabalo, pero de mentira. A Manoli sempre lle apaixoaron os cabalos, pero de nova tivo que decidir se mercar un cabalo ou un coche. Ela elixiu o coche que o vía máis práctico para desplazarse. Co cal sempre lle quedaron as ganas de ter un cabalo e as súas amigas deronlle esta tremenda sorpresa que fixo rir e moito tanto a Manoli como a toda a veciñanza que había pasar. Pero que fantasía é esta? A verdade é que sí. Espera un momento, porque eu pensei que era un cabalo de verdade, acabo de quedar un pouco sorprendido porque o cabalo é peculiar. Vou deixar aí, mirad ese cabaliño, por favor, temos que falar 8 e 12 da tarde con Manoli. Manoli, moi boas tardes. Boas tardes. A ver, Manoli, antes de nada, parabéns, que a mí encántame cumplir anos, encántame que a xente cumpra anos, que sempre é moi bo síntoma, así que moitos parabéns. Pero tes unhas amigas ben paveras, Manoli, porque que tipo de cabalo é ese? Subiron dese cabalo, veña a pasear por Xinzo, non? Sí, por as calles máis céntricas de Xinzo anduvemos, todos. Eu e a cuadrilla. De onde seu ese cabalo, Manoli? Pois ese cabalo tiña un veciño que fora fai anos xa no desfile de Xinzo. Elas querían levar un de verdad, pero de verdad ao mellor podía ter problemas ao espantarse, e como levaban gorros na cabeza con luces, levaban por todos os lados músicas, pois falaron con veciño se lle podían deixar ese, e a lama apareceron no portal da miña casa con ese. Home, dende logo... Entón, pois bueno, pasei a vergonza da miña vida, pero tamén pasei pipa. Home, tivechelo que pasar pipa, Manoli, porque mi madriña víamos aí ademais o cabalo cheo de globos, oíches aí festexando os teus 50, o claro cabalo, que... sí. Dime. O cabalo é híbrido. Ai, non é híbrido. caga, sí, é híbrido. Non dá problemas ao cabalo, non? Ningún, nada, cambiarlle as pilas das luces, fuera. Nin bota gases metano, nin nada, Manoli? Un cabalo ecolóxico de todo. Nin dá unha patada, nada, o cabalo é híbrido de todo. Oiche, Manoli, é que a min chama a atención eso que contábamos agora, que ti, claro, cando cumpriches 18, tiveches que decidirte entre mercar un coche ou mercar un cabalo. Iso é raro, verdade? Como chegaches ti que pasa que querías un cabalo? Como chegaches á conclusión, bueno, mellor un coche que lle vou dar máis xeito? Porque eu comentei na casa, eu quería un cabalo. Entón eu dixen a meu pai que eu quería un cabalo, que eu empecé a traballar, e digo, papá, que teño un diñeiro aforrado, sacar o carné, eu quero un cabalo. Dixeme meu pai, pero como vas querer un cabalo? Cómprate un coche de segunda mão que te leva, non vas pasando frío na moto. Entón, pois, oye, tuve que fer caso. E sempre me quedou aquela espina, e la sabía, non? Entonces, onte, pois, cumpliron o meu soño. Bueno, que maravilla. Manoli, canto durou o paseo nese cabalo tan especial? Ai, non sei o que durou, pero para mí moito. Fixeronse séculos. Moitísimo. Pasamos, bueno, as calles todas, leváronme diante da iglesia, na Plaza Mayor, por os viños. Bueno, aquilo... Pero oíches, ese cabalo, ainda que tomes un par de viños, non pasa nada, que podes ir pilotar igual, non? Exacto. Despois paramos ali nun bar, e só nos avisou o rapaz do bar que tuveramos conta a ver se lle iba a comer o toldo. Oiches, Manoli, porque ata levaba la L, todo, de primeiriza no cabalo. Claro, era Nobel. Ai, mi madriña, que che dicía a xente, Manoli, cando te vía? Pois dicían, miraban para min e dicían, non pode ser. E eu, sí, son eu. Polo que sexa. Bueno, Manoli, de verdade, que sentido do humor, tanto ti como as túas amigas, creo que son 9 amigas en total, que son un auténtico tesouro. Que maravilla cumplir os 50 anos rodeadas de xente tan guai, a que sí? Pois claro que sí. Esa é a verdad. Eso é o mellor que pode ter calquera. A verdade que sí, Manoli. A amistade e a familia. Parabéns, Manoli, e que sigas disfrutando como disfrutas de todos os anos cando cumpres anos, que moita xente, cando vai sumando anos, xa vai tendo menos ganas de celebrar, e ti tes as mesmas ganas que o primeiro día. E faime moita ilusión estes 50, moita. Pois moi ben cumpridos e moi ben rodeada, Manoli. Claro que sí, viva o sentido do humor, viva a ledicia, que hai que celebrar as cousas que para cousas malas xa hai abonda. Así que un bicazo enorme de verdade de toda a familia da Hora Galega, parabéns infinitos, de verdade que sí. A vos tamén. Bicos para xente para esas amigas. Un bicazo, Manoli. Ai, Rocío, eu cando cumplo os 40, que en abril